O senador Manuel Ruiz reitera a necesidade de excluir o atún do acordo de libre comercio con Tailandia para evitar a ruína da conserva española. Unha das cuestións que está a poñer sobre a mesa nos últimos tempos é o acordo pesqueiro e comercial que se está a realizar entre a Unión Europea e Tailandia. O sector reclama que se respeten as cuestións que se lle exixen aos profesionais europeos para garantir a calidade do produto. O mar tenselle que dar a importancia que realmente ten. O mar é algo indispensable para a Unión Europea, non se pode traer o peixe de outros países que o traen sin ter as mesmas condicións, non só hixiénico-sanitarias que as nosas, senón o que é a forma de pescalo, non? E polo tanto son multitude de causas que influyen que ao final estamos en esta situación que creemos que ca reforma da política pesqueira común, co novo comisario Costas Cádiz, que parece que cando menos ten outra forma de facer as cousas, pois se pode darlle a importancia que ten a pesca en nosa seguridade alimentaria. Neste sentido, os profesionais e o Grupo Popular solicitan que se exclúa deste pacto o atún. Xa o noso grupo presentou e se aprobou por todos os grupos, excepto polo PSOE, precisamente o feito de traballar para que esas conversas de libre comercio que levan moito tempo facéndose con Tailandia, pois excluyan do que é a liberdade de comercio a conserva de atún. Pensemos que as condicións tamén nas que se produce a conserva de atún en Tailandia pois fan que basicamente podía arruinar a conserva española. A conserva española produce uns 330.000 toneladas ao ano, estamos falando de máis de 500.000 Tailandia, que con uns precios inferiores ao ter unhas condicións tamén moi diferentes no que é a súa produción, pois sería un lastre que non se podría superar. Polo que reitera a petición feita polo Partido Popular de que se exclúa este produto e se poñan os aranceis necesarios a Tailandia. Para que a conserva española, basicamente, que é o 70-80% que exportamos a Europa, pois que poda sobrevivir. Aranceis que están a tomar o protagonismo nas últimas semanas. É un tema que a día de hoxe temos exemplos como o de Indonesia, no que, claro, é digamos, unha produción pequena, pero se lle liberou de aranceles, polo tanto se lle está abrindo o noso mercado. E lévase moitos anos falando dese tratado de libre comercio. O problema é que se realmente está avanzando como din, o que non pode avanzar é na inclusión do que a conserva tamén dentro desa liberdade de comercio. Eu creo que o presidente Rueda fai moi pouquiñas datas fíxose eco de esa problemática e, gracias a Deus, esa problemática e facerse eco chegou a Europa. Xa que sinala que é un tema que debe preocupar o Goberno central polas implicacións que tería na conserva galega e española. De aquí, como ben sabemos, dependen miles de postos de traballo. Polo tanto, é unha batalla que non podemos perder.